A Área Sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras presentou o seu Plan Director de Investigación e Innovación 2026-2030, un documento estratégico que define as prioridades, obxectivos e liñas de actuación en materia investigadora para os vindeiros 5 anos. O plan nace nun contexto de consolidación e crecemento desta actividade na área, que nos últimos anos experimentou un importante avance tanto en volume como en calidade e impacto científico. Os profesionais de Ourense incrementaron a súa participación en proxectos competitivos de ámbito autonómico, estatal e internacional, tamén en ensaios clínicos e estudos observacionais, impulsados desde os propios servizos clínicos. Este avance ven acompañado dun aumento da produción científica. Paralelamente, reforzáronse as estruturas de apoio á investigación e avanzouse na integración progresiva da actividade investigadora na práctica asistencial diaria. O plan ten como obxectivo principal orientar, potenciar e dar coherencia á actividade investigadora, establecendo un marco estratégico común que permita maximizar o impacto científico, asistencial e social. Así, identifica o envellecemento da poboación, a cronicidade, o cancro, a saúde mental, a medicina personalizada e a digitalización como ámbitos prioritarios, aproveitando a ampla base poboacional, o acceso a datos clínicos reais e o crecemento sostido da investigación clínica en Galicia. En todos estes aspectos, o Plan Director revela o potencial da área sanitaria para contribuir ao coñecemento científico desde a práctica clínica cotiá e realidade poboacional, especialmente en atención primaria e no ámbito da saúde comunitaria. Existen hoxe 11 grupos activos e máis de 100 profesionais implicados, cun peso relevante da investigación en oncoloxía e un aumento significativo da actividade en ensaios clínicos e produción científica. Establécense 4 obxectivos estratégicos principais, centrados en aumentar a capacitación científica dos profesionais, reforzar a investigación clínica, diferenciar liñas de investigación con valor engadido e intensificar as colaboracións externas xunto cun obxectivo transversal de impulso da I+D+I en atención primaria.